Co gallo do centenario do falecemento de Emilia Pardo Bazán, organízase un congreso no que teño a sorte de facer a primeira intervención. Emilia Pardo Bazán é unha escritora que está viva naquelo que é máis importante, que é que as súas obras sigan sendo lidas. Hai reedicións continuas dela, tanto en obra completa como en edicións particulares dos seus textos máis importantes. Por outra parte, a memoria de Emilia Pardo Bazán deu de si tamén no audiovisual aportacións interesantes, tanto no cinema como en series televisivas. No que se refire aos estudos filolóxicos, críticos, etc., igualmente podemos dicir que é unha escritora moi atendida e moi xustificadamente. Eso é o que eu procurarei tratar na miña primeira intervención do Congreso, que é facer un repaso o que poderíamos denominar a memoria de Emilia Pardo Bazán, é dicir, cal foi a pegada que ela deixou en dúas dimensións. Por unha parte, a propiamente literaria, é dicir, como escritora que representou no seu día e que sigue representando hoxe. Por suposto, a miña opinión é que trátase dunhas, sobre todo, novelistas e narradoras máis importantes de toda a literatura do século XIX e principios do século XX, xunto a nomes tan importantes como Benito Pérez de Galdós ou Leopoldo Alas. Pero xunto a eso hai tamén outra dimensión que cobra moita actualidade hoxe en día, que Emilia Pardo Bazán tivo unha presencia moi activa nas polémicas, no xornalismo, en institucións, organizacións de tipo cultural, en entidades como o Ateneo e outras, a través destas participacións súas foi unha verdadeira valedora do arraigo do pensamento feminista na cultura hispánica. Publicou, ademais, traballos extraordinariamente relevantes coa súa visión do que o feminismo tiña que ser e, curiosamente, parte das perspectivas que a constituíron en defensora do feminismo na súa época teñen hoxe vixencia nalgunhas das orientacións propias deste importantísimo movimento que está detrás da revolución máis importante que estamos a vivir, que é a revolución da igualdade entre os sexos, entre os xéneros.